Máis de 100.000 ofertas de emprego quedan sen cubrirse en España por déficit de profesionais. Os veciños da comarca sinalan que as condicións laborais son o principal motivo de que os máis mozos deixen o país en busca de oportunidades. As empresas españolas buscan e non atopan a profesionais do sector da tecnoloxía e a enxeñeiros, pero tampouco albaneis da construción ou camareiros e mozas de almacén, entre outros perfís. O número de ofertas de emprego sen cubrir no noso mercado laboral sitúase actualmente nun total de 109.000 e un 55% das compañías declaran ter dificultades no último ano para contratar aos novos empregados segundo un informe de Randstad Research. Os veciños da comarca consideran que moitas persoas cualificadas deciden deixar o país en busca de oportunidades. Eu creo que é porque aquí non se ofrecen as condicións necesarias para ter un traballo estable e a xente ao final mira por un mismo e si encontra algo que lle conveña mellor, non lle importa irse pa fora, onde vai estar mellor. Eu ao final terei que formarme e despois mirarei o que me veña mellor, pero si podo quedarme na miña casa, pois quedareime, pero si, tamén mo teñen que ofrecer. Supongo que será en parte también un pouco por la poca salida laboral que pueda haber en relación a la zona o mismo ya al país. Si la gente se acaba yendo, supongo que será también porque fuera habrá más oportunidades, ya no más salidas, sino más oportunidades en relación al entorno laboral. A ver, sí, también depende del campo en el que te especialices o en lo que estés trabajando, cada uno sabrá sobre lo suyo, imagino, pero sí, las condiciones laborales en relación a casi todos los campos laborales pues son malas, ¿no? Ya mismo ahora para verano, por ejemplo, cualquiera persona que quiera buscarse un chollo, por así llamarle, ya un oficio mismo, porque trabajos mismos dignos hay pocos, es buscarse cada uno quitarse las castañas del fuego, pero bueno, a ver, supongo que cada uno se busca la vida y si te vas fuera será porque aquí no estás bien, si no te quedas aquí. Si hai quen teñen os títulos e non quere traballar. Téñenos. O que se pregunta é pa que os saca si non os usa, que non quere traballar. Si irán pagaranlle máis, hombre. Pagaranlle máis, hombre. Home, porque aquí non hai sueldos que se relacionen co seu nivel de estudio. A situación vén provocada por diferentes motivos e os cidadáns do Barbanza sinalan ao goberno como principal culpable. Creo que o problema está no goberno, creo que deberían favorecer sobre todo os autónomos para que podan ofrecer o goberno aos autónomos mellores condicións para que os autónomos aos empleados podan ofrecer tamén mellores condicións. Que tampouco non será culpa das empresas, supoño que será máis culpa do goberno en general. As empresas sempre levan as culpas e non sempre as teñen. Creo que é culpa do goberno, non é culpa da empresa. Se a empresa lle vai ben, vaille ben ao traballador. A ver, imagino que una cosa lleva a la otra y será la pescadilla que se muerde la cola, verá efecto bola de nieve y pues si arriba ya está mal, pues al fin y al cabo las empresas, un empresario lo que busca es el bien de su empresa. No va a hacer contratos tampoco aquí, no va a regalar el dinero a los trabajadores, por así decir, no. Yo eso en parte lo veo bien, pero bueno, todo vendrá de atrás. Pero este número de vacantes incrementarase en máis dun millón de empregos que non se poderán ocupar nos próximos anos se non se pon remedio a este déficit de talento e de brecha formativa. En concreto, calculan que a cifra actual de vacantes en candidatos multiplicarase por 4 a medio prazo, no caso dos postos tecnolóxicos, co que se superarán os 400.000 empregos.